A Oficina de Turismo de Cambados é excelente. Así o recoñece o Ministerio de Turismo outorgándolle o selo de Q de calidade. O distintivo foi entregado ao Concello por parte da Deputación de Pontevedra, xa que o punto de información atópase dentro da rede de oficinas turísticas da Administración provincial. É unha distinción á calidade e á excelencia que se ten agora mesmo na Oficina de Turismo de Cambados con este tema de xestión, de xestión da propia oficina e tamén da xestión da información que se lle dá ao visitante. Dende Cambados sinalan que recibir este selo é un orgullo e un recoñecemento á boa labor que realizan as traballadoras da Oficina de Turismo. Pois supón, eu creo que dúas cousas. Primeiro, un recoñecemento ao traballo ben feito. Eso é importante, é dicir, sempre todo o mundo lle gustan que se recoñezan os méritos e que se avale de alguna maneira cando as cousas se están facendo ben. Pero tamén supón un novo reclamo para que a xente coñeza máis a nosa Oficina de Turismo e, por ende, coñeza máis a nosa vila. O feito de ter a Q de calidade turística implica que bueno, pues esa nova distinción garantiza ao visitante que vai recibir unha atención de calidade e iso esperemos que fomente tamén máis as visitas. A Oficina de Turismo de Cambados formará parte do proxecto Tourist Insight da Deputación de Pontevedra, o que permitirá digitalizar todo o punto de información. É un proxecto para a digitalización das oficinas de turismo, na que tamén entra Cambados, onde se van a colocar unha pantalla de 55 pulgadas, unha tablet, máis de 10 beacons en toda a vila e tamén 2 tótems interactivos, un dentro da oficina de turismo e outro fora para que o servizo e a información ao turista pois chegue pois da digitalización neste proceso que estamos levando a cabo da man de Red.es cos fondos europeos. O proxecto Tourist Insight comenzará a instalarse ao longo do mes de setembro. Pola súa parte, a Oficina de Turismo de Cambados continúa traballando a bo ritmo e batendo récords, roldando as 10.000 visitas no primeiro semestre do ano.